Bueno, amigos, xa vedes, estamos un domingo máis de festa, pero hoxe acompáñanos o bo tempo e ata onde nos acercamos viñamos hasta Cuntis a unha nova edición desta carreira de camas. Así que vamos a ver cales son eses orixinais traballos que nos van a presentar hoxe aquí e, sobre todo, hai a ver que velocidades alcanzan estas camas, que seguramente algunha delas faría falta pois para algún sábado facer un taxi cama e vamos a ver se collemos algunha idea.
pirulino, pirulín, pirulino, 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 pirulón, pirulín, pim, pom, pirulín, pim, pom, ahora la camisa y el único pantalón, pirulín, pim, pom, pirulín, pim, pom, ahora la camisa y el único pantalón. Pirulino se pegó una borrachera en la casa de Aquilino Preguntón. Pirulino se pegó una borrachera en la casa de Aquilino Preguntón. En el patio llegó y lo mordió una perra y le roto el único pantalón. En el patio llegó y lo mordió una perra y le roto el único pantalón. La única camisa y el único pantalón. La única camisa y el único pantalón. Pirulino, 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 pirulín, pirulino, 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 pirulón, pirulín, pim, pom, pirulín, pim, pom. La única camisa y el único pantalón. Pirulín, pim, pom, pirulín, pim, pom. La única camisa y el único pantalón. Bueno, xa vedes, agora estamos ca cama máis desexada do día, ca cama da Playboy. E aquí temos as súas conexiñas. Home, non sei moi ben, cal é a túa función? É a dona da mansión. Ela é a dona da mansión. É a dona da mansión. Claro. E que tal se portan as conexiñas, ben? Ben, ben. Hai algunha que está loca, Todas están locas. Están todas locas. Todas. Bueno, a ver, contade, canto tempo levades preparando esta cama? Pues, levamos bastante tempo porque o que máis nos costou foi a idea é o principal, pero despois de traballar polas noites hasta as 4 da mañá moitas veces traballando. Sí, bueno, o que máis costou foi a idea, porque a tela non pagaste moito, non? No, a tela non. 2 euros o metro. Non se vos ocorreu ser as conexas de Playboy? Que estabades vendo? Ver pouca cousa. A idea foi deste, hoxe a idea foi deste. Sempre pensando nun conexos. Sempre pensando nun conexos de sale esa idea. Non pensamos nada malo, solo todo cosa. Conexos é esa idea. Bueno, e agora, como califican as probas para saber quen gana? Que tipo de trofeos dan? Hai trofeo á simpatía, trofeo liga ao público, trofeo á velocidade e máis a mellor cama, a cama mellor preparada. Bueno, sin duda, tender moitas posibilidades de levar varios, Pode ser, esperemos. A ver, hai que repartir un pouco. Bueno, pues moitas gracias a súa. Gracias. Bueno, ahora, como o seu propio nombre indica, estamos cos reis da cama. Bueno, entereime de que tuvestes unha pequena avaría aí arriba, non? Si, é que nós contábamos que era unha carreira de camas, non unha carreira de obstáculos, e mandáronnos aí unhas pequenas pacas diante, claro. O noso invento é bo, pero para facer unhas chicanas é máis complicado. E aí o noso condutor, que che pode explicar mellor como tuvo percance. Bueno, estamos en día de festa, non serían demasiados vasos a comida? Non foi pola comida, máis ben, eu que sei, foi un pouquiño polas curvas que había. Bueno, aquela palla que había ali no medio tamén parecía que estorbaba algo. Bueno, ao final paramos ali, era para parar xa, para tomar as cousas. Canto tempo levades traballando nesta cama? Aí xa che levamos, Aquí levamos che un mes por aí, Bueno, xa levades moitísimo tempo. Botamos todo o día nela, non? Botamos aí unhas horiñas, pero bueno. Bueno, nunha cama destas, pois xa podes botar todo o día, que grande é bastante, non? Home, grande, aquí cabemos uns cuantos, pero xa está feito así a propósito, para que todo o mundo que queira vir aquí a deitarse, que veña, aquí non pasa nada, este é para isto, 3,40 de ancho, o sea que non é tanto, é un diámetro, o sea que ti hallas a superficie e xa está, metros de colchón. O que digo eu é que aquí un amigo vos vindes de mulleres que és polígamo ou algo así. Bueno, eu sí, bueno, sí, é máis ben como os americanos eses, como eles chaman. Americanos Esos mormons que teñen varias. Aquí non é moi legal, pero bueno, se nos enteran non pasa nada. Pois mira, vendo visto, eu vouche dar unha idea para a cama do ano que ven. Ten que chamarse El Harén.
É un hombre, a ver se chegamos alá logo. E hai menos palla polo camiño. E hai menos palla, polo menos que sea máis baixa para poder saltar por riba, que non son os obstáculos eses tan grandes, nin tan estreitos. Bueno, pois moitas gracias e sorte ahora nos premios. Moitas gracias. Pois seguimos con máis camas e agora vimos a unha especie de parque infantil. Bueno, unha especie non, un parque infantil de todo. Boas tardes. Buenas tardes. Hugo Tata, boas tardes. De onde xurdeu esta idea? Da Galego Escola que ainda non está construída en Cuntis, temos que facernos unha. Non vai os rapaces a estar por aí polo medio monte. Hai unha Galego Escola. Levades moito tempo facendo esta cama. Un pouquiño. Levámoslo a pleno, bueno... Estades pedindo algún tipo de subvencións de cara ao próximo ano? Sí, claro. Sempre salimos todo caro. Os da casa mátannos, levámoslle todo. Dende que hora estades hoxe preparándovos para isto? Xusto despois de comer xa, desde as 3:30 hoxe xa arrancando para preparar todo. Despertamos. Cando despertar? Viñamos bastante ben todos. Claro, esa é unha das ventaxas, que ese tráfico non estaba co aparato de soplar, senón algún xa quedaba en baixo. Estábamos jodidos. Bueno, pois a ver se levades algún dos premios que dan hoxe, que son varios, non? Sí, son varios, 5 ou 6 premios dan polas camas. No, como dar navidades. O gordo, o primer premio, o segundo premio... E despois hai as pedreas ou as pedradas. Bueno, pois de tanto premio espero que vos toque algún que teñades sorte, vale? Moitas gracias. Pantalón.